Señores, o prometido é deuda. Aí vai o chiste do Cristasol. Resulta que estaba un día na taberna de Manolo do Elogio, estaba traballando o rico, estaba facendo as prácticas. E Manolo do Elogio díxolle que había un palé de cristasol no almacén que había que sacar pa fora, que había que vendelo. E Rico dixo: "Pois eu non sei vendelo, se non mo pide a xente non sei vendelo". Entonces Manolo do Elogio díxolle: "Tranquilo, Rico, xa me encargo eu, vouche enseñar como se fan estas cousas". Nese momento entra un cliente, pide un bote de pintura a Manolo Elogio, véndelle o bote de pintura e lle pon a botella de cristasol ao lado. E lle di o cliente: "Señor, eu non quero cristasol, só quero un bote de pintura". E lle di Manolo do Elogio: "Vas pintar a casa?". "Sí", di o outro. Pois di Manolo do Elogio: "Por moito cuidado que teñas, sempre che vai saltar un pouco de pintura aos cristales. Co cristasol ti cóllelo limpo e quédache de como novo". Entón o cliente, todo convencido, leva o bote de pintura maila botella de cristasol. Chega un segundo cliente e pide un pouco de barniz pa madeira e tamén lle pide cinta de empapelar. Entón Manolo do Elogio véndelle todo isto, pero lle pon a botella de cristasol ao lado. E o tipo di: "No, señor, eu só quero cinta de papel e máis o barniz, eu non quero cristasol". E lle di el: "Que vas pintar? Non vas pintar os marcos das ventanas?". "Sí", di o outro. "Pois por moito cuidado que teñas, sempre che vai ir un pouco os cristales. Coa botella de cristasol limpas e queda fantástico, impoluto". Entón o home, todo convencido, colle as cousas, paga e marcha. E Rico di todo valiente: "Señor, déixeme a min que ahora xa sei como se teñen que facer as cousas". E aí por aí entra tonta de Ana Lanas. E Ana Lanas vén comprar un paquete de compresas na casa de Manolo do Elogio e todo, así que hai que joderse e non cuestionar o chiste. Entón a tipa pide un paquete de compresas, vai Rico e mételle o paquete de compresas un bote de cristasol ao lado. E di Ana Lanas: "Non, Rico, mira, eu só quero as compresas e o cristasol non o quero para nada". E lle di Rico: "Vas pasar unha semana sin foder, non vas ter tempo de limpar as ventanas". Xa está. Tanta tontería para esto. Home, de tomar polo cu.